empate do Depor. Este o partido Alondra rápido de Bouzas, partido no que ambos os dous equipos precisaban a victoria e que acabou con empate. Este a xogada do 1-0 marcou Johnny Chabanel. Esa falta de entendimiento igual tra defensa, indecisión, sí, entre porteiro e defensa. Este o técnico do rápido, Juan Carlos Andrés. E a xogada do empate a un. Ese balón que cae na frontal da área e é Chema o que consegue o gol do empate. Un punto seguro máis agradecido pro equipo de fora da casa, pro rápido de Bouzas.